Recoñézote entre os obxectos estruturados por tamaños e formas, como unha inmensidade sen deseño que se desliza despiadadamente en vertente directa até o meu corazón. O centro de min está como de aquí o mundo. Atínxeme a totalidade e fúxeme e despois volve cos embates das ondas. Por resistir, enchín os petos, coas palabras máis pesadas, ocas e pesadas como o fundo, onde as flores sedentas agardan un sinal, para ao fin cair de fatiga aos teus pés, cando pasas arrastrando en silencio esa túa sombra de nada.